mellor produto é a base de saber, entón sabes aquel sitio, aquela solapa, aquela grieta que os dá bons. Que a min sempre me gusta os produtos de cercanía, non? Entonces, bueno, que mellor que o puerto de Cedeira que temos unha maravillosa pesca, sabes a trazabilidade do peixe. Temos que comer moito máis peixe, é máis digestivo e ten moita proteína, saludable completamente. Agora nas dietas, sobre todo nos nenos pequenos tamén. Pézase polo peixe azul, van pasando ao peixe blanco, e que hai tanta variedade. A ver, o peixe daqui non necesita moita preparación. Unha camiña de cebola, un chorriño de aceite virgen extra, un poquinho de viño blanco e listo para salir para a mesa, sin quitarlle ningún gusto do sabor que el ten. Con tal de que seña fresco, xa está rico o peixe. Produto de proximidade, produto fresco, é un luxo ter este produto aquí tan cerca, vamos.